Ribeira aspira a Fondos Gal para lanzar un proxecto como destino sostible sustentado na súa gastronomía e patrimonio mariñeiro. O Concello quere crear unha imaxe de marca asociada aos produtos do Porto, dar formación culinaria e tender unha rede de locais hostaleiros entre as accións incluídas. O Concello de Ribeira acaba de postularse para a obtención de fondos europeos gestionados polo Grupo de Acción Local do Sector Pesqueiro Ría de Arousa, coa fin de poñer en marcha un proxecto denominado Ribeira, destino litoral sostible, Porto de Ribeira o Porto de Baixura, líder en Europa. O pasado luns formalizouse a presentación da solicitude correspondente. O objetivo do Concello é establecer unha estrategia turística integrada e desestacionalizada para a zona costeira, que conta cun dos portos máis importantes de Europa e cos ingredientes adecuados para propiciar unha revolución culinaria asociada á actividade pesqueira. Dúas son as liñas de actuación de que consta o proxeto. A primeira ten que ver coa creación dun produto turístico gastronómico vinculado a unha imaxe de marca e que estaría subdividida en varias accións. A creación dunha imaxe de marca que posicione o produto do Porto de Ribeira a través dun proceso que conte coa colaboración da Lonsa e de profesionais do sector do mar. A dinamización da Escola de Hostalería de Ribeira mediante a formación do sector hostaleiro nos usos dos produtos do mar e a creación dunha rede de establecementos de hostelería ceridos á marca previa a celebración de xornadas de sensibilización e informativas nas que mostrar ao sector hostaleiro as vantaxes de contar cunha marca que enalteza os valores culturais e a gastronomía do mar. A segunda liña de actuación está relacionada coa promoción e comercialización, abranguendo varias accións, como son o deseño de merchandising e a creación dunha rede de establecementos de venda deste material. A organización e realización dun evento gala de presentación da imase de marca o querían vinculadas outras iniciativas, como poden ser uns premios anuais Porto de Ribeira ou un concurso de fotografía Porto de Ribeira, visitas guiadas na lonxa de Ribeira e a edición de material audiovisual promocional que sirva ademais de instrumento pedagóxico. O presente plan preséntase como un proxeto de interese colectivo no que os grupos de beneficiarios van dende a Ribeirense e as súas entidades asociadas ata os comerciantes de produto fresco, pasando polas empresas da cadea turística a comunidade escolar, o público visitante ou a propia poboación da zona.